O Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. En 1943, 4 anos despois de rematada a Guerra Civil, creouse o Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento e intentou imitar os obxectivos que tiña o clausurado Seminario de Estudos Galegos, pero moitos dos intelectuais e investigadores deste estaban mortos, na cadea, represaliados ou no exilio. Fraguas, co seu afán investigador, solicita o ingreso no novo organismo e despois de moitos atrancos polo seu pasado político é admitido na sección de etnografía e folclore e nomeado bibliotecario e secretario. As condicións de traballo do Instituto Padre Sarmiento non son as mesmas que o Instituto de Estudos Galegos e Fraguas pasa a publicar maioritariamente en castelán. As súas actividades como investigador seguen sendo enormes e publica contribución al estudio de la Navidad en Galicia, Nadales, Aninovos, Xaneiras y Reyes, fiestas populares de Galicia, fiadeiros, colaboradores gallegos de